Va, veña, Boliñas veñas. a ver, no, pero con versión de cantar. Que van, embarques. Un, dos, tres y... Ondiñas veñen, que embarques. Non te vayas Rianxeira, que te vas a marear. Outra vez. Ondiñas veñen, que embarques. Non te vayas Rianxeira, que te vas a marear. Chao. Tócamela. Hola, ¿qué tal? Son Lulu de Forraje. Mándame unas preguntas aquí aos compañeiros do Rock in Riam con motivo da nosa participación no festival deste ano. Me preguntan por un lado se é non te vai a Rianxeira ou non te embarque Rianxeira. Pois estou casi seguro de que é non te vai a Rianxeira. Preguntan tamén por aquí cales son as vosas influencias musicais. Cada un temos as nosas, no? A min principalmente influencioume todo o que é o rock urbano, nacional. Tamén escoito algún que outro cantautor. Nos meus tempos mozos escoitaba tamén pois aos Iron Maiden, aos AC/DC, non sei, un pouco. Eu creo que todo o que chega aos teus oídos influenciate de unha ou de outra forma. Pois, bueno, o resto da banda, pois cada un ten as súas influencias, non? Hai agora un par de membros que son bastante metaleros, ou a mellor outro un pouco máis punky. Creo que cada un ten as súas, pero o que ven sendo Forraje, creo que está bastante clara a influencia do rock nacional, sobre todo. Tamén me din por aquí que vos levou a metervos na música, cal foi ese punto de inflexión. Home, eu, aparte de que coñecía a xente que tocaba a guitarra e sempre me chamou eso, pues, me imagino que o que nos fixo montar un grupo foi ver que había outra xente que tiña outros grupos. Había un grupo na Pobra que se chamaba Eso es lo de menos, e cando eu tiña 16, 17 anos, pois andaban tocando por aí, e creo que eso nos fixo ver que era posible facer un grupo, non? Creo que ese igual foi o detonante, ver a outra xente tocando. Me din por aquí, molla, de vos festival gratuito ou de pago? Home, como cliente diríate que gratuito, como público. Ahora, como músico, quizá mellor de festival de pago, porque a xente que vai sabe o que vai, non? Nun festival gratuito hai moita xente que está de paso, que a mellor non te coñece ou realmente non lle gusta o rock ou estilos de música así un pouco máis alternativos, e quizá che ve de unha forma distinta que xente que vai a un festival de rock xa sabe o que vai a ver, non? Entonces os oídos están postos de outra maneira cando sabes ao que vas ou cando pasas por aí. Nos concertos gratuitos que pasa que hai moita xente que pasa por aí. Panorama ou combo dominicano? Razón a túa resposta, pois a verdade é que ningún dos dous, o sea, non... O combo dominicano, a verdade, non sei se os escoitei alguna vez. A Panorama, así que tuve a sorte ou a desgracia de ver algún trociño de alguna actuación. Non son para nada partidario das orquestas. Creo que eu personalmente o que máis valoro nunha formación é as composicións propias, vamos, que para facer versións creo que xa están os grupos originais, non? Unha cousa que teñas
dúas, tres versións do teu repertorio como homenaxe a alguna banda en concreto, outra cosa é que vivas completamente de tocar cancións de outros. Cal é para vos o mellor grupo do panorama musical nacional e galego da actualidade de sempre? Do panorama musical nacional para min Extremoduro e do panorama galego Suaves. Probablemente os Suaves, seguro, os Suaves. Cal foi e onde o mellor grupo co cal compartichedes escenario? Pois grupo máis grande creo co que compartimos escenario foi con Europe no Festival del Oeste en Cáceres un ano, pois estuvemos compartindo cartel con Europe, tamén unha vez estuvemos compartindo con Toy Dolls. A nivel nacional, pois me imagino que o que é compartir cartel nun concerto, me imagino que sería con Marea ou con Rosendo ou Barricada. Tuvemos a sorte de tocar con casi todos os grupos de rock nacionais deste país, de grandes grupos. De onde sale o nome do grupo? Pois o tema é que nun principio nos chamábamos Arrebato, xa estaba registrado, vamos, entonces ya levábamos uns anos tocando como Arrebato, cando nos enteramos de que Arrebato xa existía. Xusto nese momento foi cando se cruzou o Cuchi de Marea no noso camiño e como estamos así un pouco perdidos, non tiñamos nome, nos propuso o de Forraje e nos gustou, a verdade que nos gustou, enseguida lle buscamos o noso propio significado e desde entonces, vamos. Como vos coñecechedes e formachedes o grupo? Pois nos oríxenes desto, o Cuervo e máis eu viñamos de outra banda que se chamaba Os Tonalmente Sordos, Juancho, que era outro da formación original, vamos, o noso baixista durante moitos anos, durante 3 discos e voz tamén, o coñecíamos de que tocaban outras bandas. En un principio estaba na batería Pedrito, que, bueno, depois empezou a traballar nunha orquesta e non pudo seguir con nós, entonces entrou Jerry no seu sitio, non? Todos nos conocíamos xa do pueblo, dos bares, e pois foi eso, pois buscar xente que un pouco que as mesmas inquietudes, juntarnos a tocar e nos meses teñamos a nosa primeira maqueta. Unha manía que teñades como grupo, pois manía, aparte de que solemos collernos na cogorza despois dos conciertos, creo que non temos ninguna outra manía. Eu suelo estirar o pescozo antes de tocar, polo tema de que despois, o día seguinte, se non teño como tendinitis por toda esta parte, teño contracturas. E pois hai algún que fai o típico ritual do baño, non? Hai que ir ao baño antes de subir, pero non para facer cousas malas, senón para facer cousas que hai que facer. Un saludo e nos vemos no Rock in Rio. En Marques. Entra Panorama e o Combo Dominicano. Vimos un día Panorama en directo e dixemos queremos ser como o Combo Dominicano, tío, como fucking Combo. Granini. Panorama Dominicano. ¿E sabes por qué? Porque sí. Panorama Dominicano. Cañita Dominicano. Debe ser unha canción do Combo Panoramix. Conocémonos aí un día nun puto concerto da Panorama, dixemos, queremos ser como puto Combo, tío, o Combo Dominicano, tío. Facernos de chajas co Combo Dominicano de fondo. Recorrer un camino, siempre mirando al final, me da igual lo demás. Ayer brillaban ingenuos, hoy sus ojos dejan de buscar, saben que todo es mentira.
su anónimo destino perdido en cualquier rincón. Se lo ha dejado olvidado donde se tuercen los planes, en el fondo de un cajón. Camina sobre cristales, siempre pierde la partida, fumándose los meses va consumiendo su vida. Entre papeles mojados se bebe solo el licor. Se ve un fuego cruzado de un extremo indiferencia. Del otro hay una obsesión. Su hambre, su alimento, su figura, su silencio, lo envenena de deseo. Es la llave y es la perla. Vive preso con sus sueños a su lado, cielo hirviendo. Bueno, a primeira era de non te vayas rianseira, isto que cando estamos cantando, xe. Clarísimamente, non te vayas rianseira, que te vas a marear. ¿Lo has pillado? Bien. Cales son as vosas influencias musicais? Influencias musicais. Influencias musicales. Te digo repetirlo ahora. Rock. Influencia musical. Sí, influencias musicales. Vale, as miñas son o rock. De Son, toda a vida. perdona, podes repetir? Rock. Barricadas suaves ACDC e despois música moderna en plan Papa Roach e todo ese tangallado. Papa, que? Listo, veña, outra. Que pasa, Que pasa? Eu non falo o que? Non teño influencias? O que? Ti non felas, veña. non Yo, felas. bella, a ver. Pois, hostia, mis influencias son... Papa Roach, Barricada... Non sabía. Non sei. Listo, Non sei que dir. está. Sí. As miñas tamén son Papa Roach. Barricado. Marea, Son Extremoduro. calquer grupo de rock nacional ou heavy metal internacional, moderno, clásico, de todo. Todo que sea ruido nos gusta. Venga, outra. Hacemos el zoom. Que vos levou a metervos na música? Cal foi ese punto de inflexión? Eu teño unha historia moi larga ao respecto. Buah. Bueno, Pero, resumindo un pouco... Nada, un día meu primo me dixo un disco de ACDC, escoiteino e a partir de aí dixen que quero tocar en un grupo. Me comprei a guitarra, aprendín a tocala e montei un grupo con estos. Sí, eu dixenlle un día, teño unhas caixas e dixo, hostia, podemos tocar, quedamos unha tarde e empezou desalojo. E despois contratamos a Piro. A tempo parcial, por supuesto, e así levamos 10 anos. E Randy en paz descanse, que non está hoxe con nós aquí. Digo en paz descanse porque estará de resaca. Listo, outra, venga. Isto en traballo rodado, isto é unha maravilla. E así mola, así mola. Molladevos. Festival gratuito ou de pago? De pago. De pago. Habrá que razonalo, se non dirán estes son putos usureros. Porque organizamos un par de festivales e sabemos xa de gastos que hai detrás dun festival. E non creo que lle coste nada a peña gastarse 10 pavos nun festival. Entonces, total vai no joder en cubatas. Home, Pensades o mismo. gratuito si está financiado como ten que estar, é como debería de ser todo o festival, en teoría, gratuito. Gratuitos é organizado por un concello ou a xunta cousas desas, evidentemente. Se é organizado por asociacións ou peña particular, de pago. Hai moitos gastos, moitas cousas que pagar. Outra. Vamos na llama, mira liña. Total, este despois pasa todo hostia en plan Panorama ou combo dominicano? Combo dominicano. Lanzou a túa resposta. Combo dominicano a muerte. Por qué? Porque levan tanta xente como a Panorama, da mellor a música que fajan, e cobran 5 veces menos, tío. Clarísimamente, tío. É máis porque tocaron nas festas da miña aldea e petaron, tío. E deso non sei. Habrá que explicarle a Piro que é o combo E a dominicano. mí ningún dos dous. Que o combo é do Street Fighter, non? Cando El combo dominicano. Abajo, delante, A, muchas veces. Ok. Eu pensaba que o combo dominicano era un ampli... Era un Marshall, non? Da República Dominicana, non? Foi co ampli que empezou a tocar Santana. Un papito en jean. Foi co ampli que tocaba Santana cando era pequeno. Bella, listo, outra.
Esa foi boa. Cal é para vos o mellor grupo do panorama musical nacional e galego da actualidade e de sempre? En galego. Oja, nacional e en galego. En galego non. O sea, que supoño que un de cada. Sí. En galego. É desde o Cruz, evidentemente. Non, non ten por que ser en galego. Galego, o sea... Ah, grupo galego. Eu penso que nunha sola resposta, tanto a nivel galego como nacional, os Suaves, tío. Sí. Sí, Para mí completamente de tamén. acordo. Para mí tamén. Porque ten que ser Pero- grupo galego. Que Claro. toque a nivel nacional. Os Suaves. Hostia, espera, deixame releer a pregunta. Porque vas a mí para esto. O mellor grupo do panorama musical nacional Nacional e e galego. galego, da actualidade e de sempre. Os Suaves. Sí, Son o penso que estandarte. Sí, Suaves. Bueno, pues quitando as Joder. preguntas, os Suaves. Listo, outra vez. Estando así todos de acordo, non damos nada de chicha ao programa, porque está pouco programa, non? Sí. Esto supoño que é para colgar en YouTube, como... Non. Supoño. Cal foi onde o mellor grupo Como? co Que cal pensaste? compartiche dese escenario? Cal foi o? O mellor grupo que compartimos escenario? Marea. Sí, sin duda, multiusos do Sarco, Marea. Marea... Bueno, o mellor por repercusión mediática. Eu creo que o mellor co que compartimos o escenario foi Coma. Con coma, sí. Sí, Sin dúda, musicalmente, polo menos. Bueno, sí, musicalmente, coma, mediáticamente, Marea. Sí, foron dous bolos de puta madre os dous. De onde sale o nome do grupo? Isto é cousa vosa. É moi fácil. Sí, que decimos un brainstorming de nombres e nos quedamos con los menos malos. Mira, fixemos un rollo desos de moitos nombres. Escollemos un, todos nos puxemos de acordo, e o día seguinte chegou Gastón e dixo, por que non nos chamamos Desalojo? E dixo, pues suena guai. Más que nada porque queríamos un nombre que fora unha sola palabra e sonara potente. En plan, Desalojo. Pero eso era de época punky, non? Nunca tivemos Eres época medio punky, punkis tío. todos. No, para nada, Fuimos unos visionarios. Teníamos... Fuimos unos visionarios. Sí, tío. É que xa me preguntaron nunha entrevista se o nome tiña algo que ver cos desahucios e todo eso, e dixo, pa nada, este nome ten 12 anos ou 11 ou así. Sí, sí. Ainda non estaba de moda eso dos desahucios. Vale. Another question. Como vos coñecichedes e formachedes o grupo? Bueno, eso xa Xa casi digamos... falamos antes, non? Sí. Bueno, Sí. Bueno, ti- repite outra vez o mismo de Bueno. Canella. Bueno. Os... Ángel e máis eu nos conocemos por casualidade, xogando ao tenis. Empezamos a falar, el tiña unha batería, eu tiña unha guitarra, quedamos para tocar. Unha cousa levou a outra, empezamos a conocer máis xente e fixamos Desalojo. Logo hubo cambios de miembros. Pero eso foi así de fácil. Non hubo un casting nin nada, como fixeron os U2, ese tipo de cousas. Vale. Unha manía que teñades como grupo, ben? Unha manía é o cómodo que é Diego sempre en todos os sitios, porque imagínate, como ahora, ele está ocupando un sillón inteiro e nós estamos ocupando entre os dous mitad e mitad. Eso Tío, esos son galóns, eso é verdad. Eso notaba que tiña unha cacha loitando ca gravedade. Al borde del precipicio. Manías, non temos así ninguna manía. Máis ben tenemos defectos. Non me pero- fijei na pregunta. Sí, temos unha manía como grupo. Como grupo. En plan, chegar sempre puntuales esas cousas, máis ben todo o contrario. No, para nada. Nada, ser puntuales, ser metódicos, penso que tampouco. Non. Manías, pois. Intentar tocar ben. Se iso se pode chamar manía. Intentar disfrutar encima do escenario. Mira, nos quedamos así todos en silencio que poñen uns gritos. Cri, cri. Un saludo para Rockin' Reagan!